destino que realmente está sendo cada vez máis procurado. É un destino moito na alta, como toda a parte de norte da África, de Medio Oriente, e hoxe vamos falar do Marrocos. Vamos a ter un treinamento moi interesante por ser probablemente un destino que non tan coñecido, un hotel que pode ser que estemos vendendo pela primeira vez, pasajeros que están preguntando pelo norte da África, pero Marrocos, que realmente é un destino moito legal, porque se pode combinar moito ben, super ben, con Portugal e con España. Lógicamente, porque está super pertiño, só 14 kilómetros, separan o sur da España do Marrocos. Entón, vamos a basear noso treinamento de hoxe en noso roteiro incluído dentro da programación. O treinamento... está. Con sempre unha frase, non? Un proverbio árabe, neste caso, lógicamente estamos visitando un país musulmano, libros, estradas e días dao a homen sabiduría. Sen dúbida, un proverbio moito interesante, libros, estradas e días dao a homen sabiduría. É un proverbio árabe con o que comenzamos o treinamento de hoxe. Informacións importantes, mesmo que ya estamos prácticamente ya na normalidade para facer as viagens, sí que temos que ter en conta sempre as informacións, requisitos COVID na entrada, que poden variar. Mas ya Marrocos tamén liberou e, lógicamente, en cada caso de reserva informaremos se ten algún requisito para ingresar no Marrocos. Por enquanto, ya está tudo liberado. Aquí temos o tour que vamos a facer hoxe, el Cidades Imperiais do Marrocos. Un tour moito legal de 8 días, con un valor, están vendo $760, é un destino de cualidade, é un destino económico, é un destino moito interesante para vender. Temos, como sempre, as datas de saída e temos todo o itinerario que vamos facer. Vamos comenzar en Casablanca, Meknès, Fez, Rabat, Marrakech, e a Marrakech voltaremos a Casablanca. Estamos facendo un tour circular para comenzar e terminar en Casablanca. Datas de saída e, como sempre, neste produto Extremo Oriente e outras culturas, con as dúas categorías de hotelería que estamos traballando, categoría ouro e categoría prata. Vamos ver todo o que podemos ofrecer neste itinerario. Vamos a visitar Marrocos. Me están vendo, me están ouvindo correctamente, que están falando algunhas persoas que trabou, acho que ya está dando certo, verdad? Antes de continuar. Perfecto, perfecto, bueno, moito obrigado. Bueno, Marrocos é un país, como falaba, no norte da África e ten algunhas curiosidades moito interesantes. Por exemplo, un dos lugares que vamos visitar, a Mesquita Hassan II en Casablanca, é o edificio religioso máis alto do mundo. É unha mesquita construída pelo sultán do mesmo nome, Hassan II, cuyo propósito era que a capital económica de Marrocos tivese un emblema que distinguiría do resto das cidades do país. Está esta mesquita en Casablanca. Marrocos é tamén o principal importador de chá verde. Para os marroquinos, aquí temos que ter en conta que é moito importante o chá en súa cultura. Ten moitos momentos por día en que o chá é consumido e apreciado e moito común como gesto de hospitalidade de ofrecer para os hóspedes. Ao servir o chá, eles jogan agua con a xaleira, dan moita altura para que ao impactar con o copo, que está normalmente dentro do copo azúcar e hortelã, para que espumen. Por eso eles tiran desde ben alto o chá. É unha tradición, é un símbolo de educación, é un símbolo de hospitalidade sempre consumir o chá marroquino. Tamén temos a Guarda Real Marroquina, que ten súa origen en 1088. É un dos corpos militares máis antigos do mundo. É un corpo que ten como misión a seguranza do rei, principalmente, temos que lembrar que Marrocos é unha monarquía, e está composto por 3.000 homes. Temos tamén outra cidade moito interesante, que é a cidade de Chauen, famosa por as casas azuis pintadas así deste cor pelos refugiados judeus que achaban que esa cor azul asustaba aos mosquitos. Ese é o fato, o motivo pelo que estas casas en Chauen son de cor azul, porque ahuyentan os mosquitos.
Tamén outra cosa interesante, se vocês van para o Marrocos, cumprimentar con a mão esquerda, é un gesto de maus modos. Temos que sempre que cumprimentar con a dereita. Por qué? Porque a mão esquerda é a que eles usan para higiene pessoal. E allí non utilizan moito a mão esquerda para cumprimentar. Sempre a dereita. A esquerda é gesto de maus modos. Isto é muito interesante. A mão direita sempre para cumprimentar. E tamén que beijos e outros gestos do afecto xa prohibidos. Non, é un país musulmano, é un país moito aberto, non vamos a ter problema, pero sempre, lógicamente, outra cultura que temos tamén que respetar. Gastronomía, temos unha gastronomía moito rica, moito mediterránea, no Marrocos, moito interesante, con este bolo que é unha receta, este bolo que é chamado de pastela, unha receta tradicional marroquina que eles consumen moito en celebrações, casamentos, aniversarios, sempre colocan este bolo que é chamado de pastela. É tomada antes do prato principal, é moito común, sobre todo, facela de frango. É un bolo máis un bolo salgado, está cheio de carne picada, queijo, frutos do mar e legumes. Moito saborosa a pastela. Temos tamén a gastronomía el tahine, moito interesante, é unha pasta de gergelim que é usada para se espallar directamente no pao como complemento a outras receitas como el hummus, el puré de berinjela ou o falafel. Moito clásico, moito típico en Marrocos. El tahine e tamén el cuscús. Aquí vamos ver. El cuscús é un tipo de sémola, de trigo, un trigo duro, un trigo bastante duro, que é acompañado de carne, leguminosas ou noces. Realmente están vendo unha gastronomía moito saudável, unha gastronomía moito interesante, moito saborosa, con moito sabor, ten doses tamén moito legais. Entón, lógicamente, se vamos a Marrocos, temos que experimentar a gastronomía local, moito saborosa. Bueno, falada da gastronomía, das curiosidades, vamos comezar o noso tour. Como falaba, comezamos día 1 en Casablanca. Llegamos en Casablanca. Un detalle operativo interesante que temos sempre que falar para o pasallero así que llegar en Marrocos. Os transferistas de Marrocos están sempre esperando do lado de fora do aeroporto. Eles non poden ingresar ao interior do aeroporto. É importante que indiquemos ao pasallero que ten que procurar o transferista na parte exterior do aeroporto. Na parte exterior, eles estarán aguardando, lógicamente con o cartaz da Surlan como sempre, e hai transporte para o hotel neste primeiro día. Bon día, Fátima. Casablanca é a maior cidade do Marrocos, ten unha populación de 4 millóns de habitantes, unha das cidades máis cosmopolitas, junto ao lado de Rabat, e unha mistura dos extremos de Marrocos. Casablanca, podemos falar, está nas grandes ligas da arte, da historia mundial e da historia da humanidade, desde que nesta cidade foi realizada en 1943 o encontro trascendental entre o presidente de Estados Unidos, Roosevelt, e o presidente Grande Bretaña, Churchill. Ese encontro que eles fixeron en 1943, en plena Segunda Guerra Mundial, se decidiu o día da invasão da Europa. Os servizos secretos de Hitler acharon que esta reunión ia ser en Casablanca, na Casa Blanca en Washington, mas non imaginaron nunca que foi na Casa Blanca do Marrocos. E aí comezou cando a guerra foi comezada a perder pelo Hitler depois desta alianza dos países aliados, grazas a esta reunión entre Churchill e Roosevelt en Casablanca. Detalle histórico interesante e importante. Bueno, ya no día 2 acordamos en Casablanca e vamos comenzar nosa visita panorámica. Nosa visita panorámica que nos vai levar, por exemplo, ao mercado central. Temos que ter en conta como país musulmano que vamos a poder visitar moitos mercados clásicos con artesanías locais. El mercado central en Casablanca é unha parada imperdible para turistas. Foi creado pelos franceses en tempos coloniais para atender os pedidos dos europeos, principalmente. É famoso pela arquitectura marroquina e pela forma como apresenta todos os produtos que son vendidos. É moito interesante esta forma, então realmente un lugar moito legal
para perderse y para comprar alguna lembranza. Mercado Central de Casablanca. Visitaremos también el distrito de Abou. El distrito de Abou es un escenario único, está en la parte sur da Casablanca, atrás do Palacio Real, e foi construído no inicio do século XX en frente á chegada dos numerosos migrantes que vieran nesa época, no inicio do XX, de todos os cantos do Marrocos, el distrito de Abou. Vamos visitar tamén o noso Palacio Real, Palacio Real, localizado dentro deste distrito, deste bairro de Abou, a praza da Esplanada en frente ao Palacio, é proibida ao público, se você non for en unha excursao acompañado por un guía. Entón, isto é importante. Neste punto, os pasaxeiros non poden visitar por conta propia. Ten que ser con un guía, con un dos nosos guías. Entón, están vendo que vamos a ver lugares que, grazas ao noso tour regular, vamos a poder visitar, como esta esplanada de frente ao Palacio. O Palacio de Casablanca Real é un dos moitos palacios reais que existen no país. Todas as cidades importantes ten un palacio real no que o rei ten para ficar. Isto é importante. Non temos só un palacio real como temos visto en outros países probablemente europeos. Aquí ele vai ter un palacio en cada unha das cidades. Visitaremos tamén a Praza Mohamed V, un dos lugares máis importantes da cidade, un centro nervoso para moitos marroquinos. A praza é nomeada Mohamed V en homenaxe ao antigo rei do Marrocos, que é un dos principais responsáveis da independencia do colonialismo francés. Temos que lembrar que Marrocos foi unha colonia francesa até faz pouco tempo. Eles conseguiron a independencia, entón esta praza Mohamed V foi homenaxeando a este rei que conseguiu a independencia do colonialismo francés. É unha praza que está cercada por estes edificios que estamos vendo aí, edificios magníficos e interesantes tamén, en ese estilo mudella, que combinan moito ben esas influencias, lógicamente, marroquinas e mistura con francesa. Esta praza inclui el Palacio de Justicia, el Consulado francés, lógicamente, el Banco Nacional e o predio dos Correios. Esta praza é unha praza moito importante dentro da cidade. Visitaremos tamén el área residencial de Anfa. Moito legal, é un dos mellores bairros da cidade para viver. É de alto nivel, é un lugar moito interesante tamén para coñecer como viven as persoas na Casablanca. É unha área residencial moito legal para morar, a área de Anfa. Tamén vamos, lógicamente, a visitar, ya víamos no comezo, a imagen da exterior da Mesquita de Hassan II. Unha mesquita que já falábamos antes, a única mesquita no Marrocos ao cual os non musulmanos ten acceso. Eso é importante. Podemos ingresar. O resto de mesquitas restringen o acceso apenas a practicantes da religión musulmana. Isto é importante sempre explicar tamén para o pasaxeiro. É o segundo maior edificio do mundo depois da Meca. E un dos aspectos que máis chama a atención é un ambiente increíble que ten, é unha localización que estamos vendo, moito interesante, non é accidental. Dicen que foi construída con base en un dos textos sagrados do Corán, o libro sagrado musulmano, que se refere ao trono de Alá que sobe acima das aguas. Esta mesquita está situada, suspensa sobre o mar e ten dimensores, como falábamos antes, épicas. Son 30.000 metros cuadrados. Impresionante esta mesquita de Hassan II e sorte que podemos, non musulmanos, tamén ingresar ao interior. Bueno, no día 2, depois da visita panorámica da Casablanca, vamos a comenzar noso tour rodoviario para chegar en Fez. Pero antes vamos a facer unha parada en Meknès. E vamos a facer unha panorámica tamén dentro das segundas cidades que vamos a visitar, das cidades imperiais do Marrocos. Por exemplo, aquí estamos vendo na imagen a cidade de Meknès, en la que vamos a ter a posibilidade de un almozo opcional. Podemos almorzar na cidade. Visitaremos esta cidade que llaman de Ismaelita. É a cidade que posúe os maiores muros do Marrocos e privilegiada pela diversidade de súas vantagens geográficas. É un paso obrigatorio
entre as planícies do Atlántico e os planaltos do leste. Está localizada en un lugar estratégico. É unha cidade imperial, mistura esplendor histórico, me encanta, cativa por súas grandes defensas, palacios, as casbas, as mezquitas, unha obra de arte verdadeira, interesante para os amantes da historia. Meknès. Vamos visitar, por exemplo, a porta de Bab el-Mansur. Aquí estamos vendo o portal máis lindo, máis bonito da cidade, adornado con esa cerámica verde, esa cor representativa da cidade, Meknès, cor verde, e o monumento máis famoso é unha das entradas da cidade imperial. O portal foi construído entre o 17 e 18, séculos 17 e 18, é o maior de Marrocos e de todo o norte da África. Falábamos das murallas, e, lógicamente, aquí temos, visitaremos tamén parte das murallas de Meknès. Son 3 murallas construídas en ese típico adobe prensado, está construído dese cor característico vermelliño, compõe 3 anéis de defensa da cidade, unha fortificación formidável na época que tiña un perímetro de cerca de 40 kilómetros e unha altura de entre 7 e 15 metros. Moito legais as murallas de Meknès. En fin, vamos facer nosa panorámica e depois vamos a continuar de Meknès até Moulay Dri. Moulay Dri é unha cidade sagrada na que vamos facer unha pequena visita panorámica. É a primeira cidade musulmana no norte da África a receber o nome de seu fundador, Moulay Dri. Está 550 metros acima do nivel do mar e até 1917 a cidade era prohibida para non musulmanos. Hoy en día mantén ese carácter de cidade santa, mas sí podemos visitar. Até 1917 non conseguiríamos ni siquiera entrar dentro desta cidade de Moulay Dri. Muito interesante, están vendo aquí no topo do morro. E depois de Moulay Dri, vamos a ir para visitar as ruínas de Volubilis, que estamos vendo aquí na imagen. Volubilis era unha antiga cidade romana onde estaban localizados os restos arqueológicos máis ben preservados e visitados do Marrocos. A área foi declarada Patrimonio Mundial pela UNESCO en 1997. E vamos a ver as escavações que os primeiros habitantes de Volubilis foran, en primeiro lugar, habitaron os cartagineses no século III. E vamos a poder ver todas estas escavações antes de chegar até Fes, que é a cidade na que finaliza este segundo día. Hola, Juan, ¿qué tal? ¿Cómo va? Llegaremos en Fes, a donde vamos a pernoitar. Vamos a jantar acomodação no hotel e depois, no día 3, faremos a visita da cidade. En Fes, chegamos neste día 2, jantamos, pernoitamos e já no día 3 faremos a visita de día inteiro para a cidade. É muito interesante Fes e aquí estamos vendo, por exemplo, a Medina de Fes, unha Medina do século IX, a máis ben preservada do mundo árabe. Hoxe en día está en fase de restauración e é o maior monumento vivo de todo Marrocos. É importante destacar que é a maior área urbana do mundo sen tráfego de carros. Toda esta Medina de Fes non vamos a encontrar nenhum carro. Vamos a poder caminar completamente tranquilos. Ainda mellor, porque non temos carros, temos moito carro ya no mundo contaminando. Fes é clasificada como Patrimonio Mundial pela UNESCO, preserva toda a autenticidade, como estamos vendo realmente, a imagen é moito gráfica, selo original por máis de 1200 anos. Mistura varias civilizações, árabe, andaluza, bereber e hebraica. Então, é unha Medina que vamos a caminar, es como un laberinto, nos transporta realmente para mundos pasados, de ceramistas, de falsificadores, de artesanos que conviven lá nesta atmósfera sorprendente, con moita mistura de aroma, de cheiros, que dan unha atmósfera especial para o visitante na hora de facer esta parada en Fes. Muito interesante a Medina de Fes. Visitaremos tamén, aquí estamos vendo, por exemplo, outra imagen da propia Medina, pues, o que falaba, con ese xeiro moito característico e tamén logiñas, en fin, podemos pasear tranquilamente, como falaba, non ten carros, então podemos ir
ben tranquilos. Visitaremos tamén el Fonte Nejarine. Aquí temos que destacar que a agua sempre foi muito importante en todas as construções no Marrocos e tamén no sul da España, que temos moita mistura musulmana. E esta fonte de Nejarine é un dos símbolos da cidade. Está localizada na praza de Nejarine, do mesmo nome, e ten esta ornamentación, estes elementos decorativos con velos mosaicos e cores característicos desta construción árabe. Que tamén, se vocês van para Sevilla e ven a Plaza España, é moito parecido estos azulejos de cores característicos das construções musulmanas. Vamos visitar tamén el mausoleu de Mulá Idrí, mausoleu dedicado àquele que foi rei do Marrocos, que já víamos antes a cidade renomeada en honor a ele, e esta foi no século IX e Mulá Idrí é o santo máis reverenciado do país. Então, na visita a Marrocos, vamos a ouvir falar moito do Mulá Idrí. E ten historia de 5 séculos por súa morte, un corpo, dice a lenda, que foi encontrado en perfeitas condições e foi atribuído ao santo padroeiro, para que nesa área foise transformado en un lugar sagrado chamado Zaouia. Então, moito interesante e lugar tamén sagrado este mausoleu de Mulá Idrí. Visitaremos tamén el Dar el Maxi, el Palacio Real. Ya falábamos antes que o Reino de Marrocos ten varios palacios reais. Esta é a residencia oficial de Súa Majestade, hoxe en día Mohamed VI, de Marrocos e súa familia. Muros altos que abrangen unha área de 195 acres. Foi construído en 1864 durante o reinado do sultán Mohamed Ben Abdallah e foi un sustituto para o antigo palacio construído pelo sultán Muhammad IV. Nese momento, estaba Marrocos sob control da França, en colonia francesa, e eles querían que o sultán se mudase para o palacio para mostrar o apoio e a aceitación do novo regime. A independencia de Marrocos foi só en 1956 e o palacio permaneceu como principal lugar de traballo do rei. É a residencia oficial do rei, hoxe en día Mohamed VI. Só 1956 é que Marrocos conseguiu a independencia, estando un país relativamente novo. Visitaremos tamén a mezquita de Karawin, o todo o exterior desta mezquita de Karawin en Fez. La vamos a ver por fora, construída en 1859, é un dos maiores complexos arquitectónicos de Fez. E, lógicamente, se vamos para Fez, temos que visitar os souks. El souk, interesantísimo, os souks da cidade que são parte do misterioso encanto. Eles estenden ao longo dos becos estreitos, agrupados en diferentes guildas. Realmente, os souks en Marrocos sempre são laberintos, realmente moito interesante. Ele está dividido en diferentes partes. Henna Souk ten varios diferentes espallados na cidade. El Henna Souk, Atarine Souk, Nejarine Souk, Sekarine Souk, Belagine Souk e Gemaine Souk. Son todos os souks que vamos a ver en Fez. Realmente moito interesante e aí vamos a poder comprar, pechinchar, temos que pechinchar, isto sempre recomendamos pechinchar en todas as lojiñas para parte da cultura tamén marroquina e musulmana en geral. Bueno, visita completísima en Fez antes de no día 4 sair para Marrakech facendo paradiñantes en Rabat. Tomaremos noso café da mañá en Fez e partimos para Rabat, onde vamos ver, por exemplo, el Palacio Real Mechouat. É sede do goberno de Rabat, construído frente á Praza Mechouat, é un lugar onde un dos principais festivais en homenaxe ao rei Mohamed VI é conmemorado. Ele non reside aquí en Rabat, como falábamos, reside en Fez, mas aquí eles facen un festival moito grande en honor ao monarca. É un complexo, ten unha mezquita con unha madrasa, lembramos, a madrasa, esa escola musulmana de estudos superiores, ten varios edificios con función administrativa, a Corte Suprema e o edificio do primeiro ministro. E temos o edificio que vamos a ter o primeiro ministro. Non temos que olvidar que Rabat é a capital administrativa do Marrocos. Visitaremos tamén aquí, el Jardín e Casbah de Udaya. Muito legal, está localizado nunha colina na foz do río Bouregret e está frente da antiga Medina de Rabat.
Son jardins, como estamos viendo, de este estilo hispano-molusco, y fueron criados por volta de 1920. Aquí en estos jardins vamos a tener una atmósfera muy tranquila, es un estilo andaluz, está siendo transformado aos poucos en un típico jardín francés do Guillard encontrado no Marrocos. Os jardins, o agua, as fontes, son moito típicas da cultura musulmana, marroquina neste caso, e con moita mistura tamén con estilo andaluz e mudéjar. Visitaremos el mausoleo de un personaje moi importante na historia de Marrocos, Mohamed V. Mohamed V, e aquí está o túmulo do primeiro monarca após a independencia, como falábamos, 1956. Na realidade, é o panteão dos últimos reis da dinastía alauita, e aquí descansan desde os restos mortais de seu fillo Hassan II, pai do rei en exercicio, no día de hoxe, Mohamed VI. Aquí tamén descansa, como un panteão de toda a familia real. Mais importante, lógicamente, Mohamed V, que conseguiu a independencia da Francia. E, depois de Rabat, chegaremos na apasionante cidade de Marrakech. Chegaremos na parte da tarde, jantar e acomodación en noso hotel, que, como falábamos, pode ser categoría ouro ou categoría prata. Chegaremos na cidade interesantísima de Marrakech, aonde vamos facer nosa visita de día inteiro tamén, que a cidade merece, desta maravillosa cidade de Marrakech. Vamos a visitar el jardín de Menara, por exemplo, pero realmente falo de cidade apasionante, interesante, porque visitar Marrakech é unha experiencia en todos os sentidos. Vamos a encontrar moitos músicos, vendedores de caracóis, fetixeiros que se reúnen en Jam al-Fna, vamos a falar depois, moitos becos tortuosos de ocre que levan para os xucs, os de lembranzas, labirintos, tamén vamos a encontrar un aire clásico, mas tamén un arte contemporáneo, que ten un panorama artístico, unha cidade con moitos cafés, moitos aromas, a toda a área da Medina, que atrae moito turista, moito viajante, e realmente é a hora aquí en Marrakech de colocar as babuxas pontiagudas e deixarse fascinar pela historia. Por exemplo, pelo toda a parte histórica con este jardín de Menara, son os jardins máis recoñecidos de toda Marrakech, criados en 1870 en un antigo lago, el lago Almohad, que estamos vendo aí no slide. O edificio central, que preside o lago, este edificio central no medio do lago, foi encomendado pelo sultán Sidi Mohamed e dito ter sido anteriormente o lugar de encontros amorosos dos sultóes da cidade, que se encontraban aquí no propio jardín. Visitaremos tamén en Marrakech o túmulo de Sadién, aquí estamos vendo, esas tumbas que son un dos lugares máis visitados da cidade, eles foran abertos ao público só en 1917, estamos vendo que nesa comezos do século XX Marrocos sufriu unha grande apertura ao mundo, e datan do século XVI un jardín fechado con un pequeno corredor. No o mausoleo principal está enterrado o sultán Hamad al-Mansur, chamado tamén con o sobrenome de O Criador, e toda a familia. O mausoleo ten 3 cuartos, o máis coñecido é este que estamos vendo, das 12 columnas, que abriga os fillos. Aí están os fillos do Hamad al-Mansur, o Criador. Visitaremos tamén o Palacio Bahía. Estamos vendo o Palacio da Bahía, unha das obras arquitectónicas máis importantes da cidade, construído no final do século XIX, con o obxecto de ser o palacio máis impresionante de todos os tempos. A construción deste Palacio da Bahía levou máis de unha década. No final do XIX, estaba nas mãos de Abu Ahmed, que era un escravo negro que se tornou visir e que ayudou a levar o palacio a súa máxima expresión. Moito lindo este Palacio da Bahía. Visitaremos tamén a Kutubia, imprescindible. Aquí estamos vendo esta torre característica, cartão postal da cidade de Marrakech, a grande referencia monumental da cidade. Especialmente o minarete. O minarete que mede 77 metros, nenhuma das construccións esenciais de visitar pode competir con a relevancia e popularidade internacional desta Kutubia de Marrakech. A primeira pedra da Kutubia foi colocada en meados do século XI. Ahora é realmente imprescindible a visita a este minarete árabe. Visitaremos tamén el Museu de Dar Shisaid.
estamos viendo, el Museo de Artes Marroquinas. Nos indicamos al pasajero cómo llegar a este museo y o ingreso se paga por fuera. Ahí siempre vamos a indicar y van a poder visitar el Museo de Dar Sisai de Artes Marroquinas. Vamos a tener tiempo a post do almoço, que va a ser no hotel. Vamos a continuar. Todo esto hacemos até o museo, hacemos de parte de mañana, almorzamos y continuamos para visitar os sucs, de bairros artesanais, imprescindible, como hablábamos antes, la cultura marroquina, toda a artesanía, logiñas, sucs, pechinchar, importante, muy importante en cualquier logiña que aquí estamos viendo, muy movimentado, muchos productos diferentes, realmente bien interesante para esa lembranza, para ese brincadinho para comprar y para llevar para familia. Y aquí tenemos también el bairro dos artesaos. Aquí estamos viendo muy legal toda esta parte do centro da cidade, dos sucs, dos artesaos, y que sin duda es muy interesante y que tenemos que visitar siempre que vamos para Marrakech. Nos también incluimos en este día como opcional, jantar opcional, no un restaurante clásico de la ciudad, que es el Dar Sukkar, y realmente merece mucho la pena y siempre ofrecemos como opcional este jantar en el restaurante Dar Sukkar, muy interesante. Y después, el día siguiente, el día 6, deixamos día libre, porque Marrakech es realmente una ciudad, ya no el día anterior hicimos una visita súper completa, y este segundo día merece mucho la pena visitar algunos lugares que no conseguimos visitar en nuestra panorámica. Por ejemplo, recomendamos visitar el Palacio de Badi, o también hacer shopping, se puede hacer perfectamente no, este día 6, antes de día aquí también visitar. Es muy clásicas también los tapetes, que los tapetes incluso les colocan bien empaquetados para poder llevar. Los tapetes también son muy clásicos de Marruecos. Y ya en el día 7 voltamos de Marrakech a Casablanca, almorzamos no hotel para prácticamente finalizar nuestro tour en este día 7 con jantar opcional en Casablanca, jantar de despedida do grupo. Ella no día 8, ya después de hacer Casablanca, como vimos, un roteiro circular, sencillo, fácil para colocar los aéreos, fin dos servicios y nuestro transfer out. Realmente un itinerario muy interesante. Están viendo una cultura con mucha mistura de diferentes culturas, mucha historia, restos arqueológicos, shopping, monumentos y una climatología favorable, porque realmente Marruecos es un país no norte de África que tiene un clima muy parecido con España y que da para visitar o ano todo. Realmente es un destino Marruecos, como falei no começo, que está siendo cada vez más procurado pelos brasileiros y en general pelos turistas internacionales, y es un destino de calidad, no es un destino caro, que ofrece mucho culturalmente y realmente es un destino que estamos recomendando mucho aquí en Asurland, porque realmente tenemos unos servicios fantásticos, guías maravillosos y realmente un destino que da cierto y que se puede viajar en un país musulmán, va a ser tranquilo, se puede viajar sin ningún problema. O tour, en resumo, que incluye, bueno, traslado de llegada y salida, con asistencia, lógicamente, dos nuestros transferistas, 7 días de acomodación en media pensado, aquí vamos a hacer siempre media pensado incluida, también interesante, 5 jantares en hoteles y 2 almuerzos. Normalmente, almorzamos y jantamos nos hoteles. Guía multilingüe, relembramos que en este producto Extremo Oriente y otras culturas está garantido guía falando español, hoteles de Europa falando portugués, incluye tamén bagalleiros e gorjetas en hotéis, tasas turísticas e seguro viaje. Realmente muito completo este itinerario pelo Marrocos. Nem precisamos falar ya da cualidade da Surland, 39 anos de experiencia no mercado, informaciones completas e verdadeiras, noso rigor técnico diseñado para os nosos pasajeros y siempre con las mejores prácticas. Relembrar que ya estamos colocando toda a programación 2023-24, ya está no site surland.com. Ya cualquier venda para o ano próximo ya poden solicitar para seu operador de turismo. Y como siempre, lembrar nosas... mira, maravilla, iremos un grupo para Marruecos. Maravilloso. Pues después de cuando les volten, me fala o que les acharon, ya verá como un destino maravilloso, un destino muy interesante. Nuestras redes sociales, nuestro Facebook, nuestro Instagram, donde siempre colocamos todo
Vamos para Marrocos, nuestro tour. Cidades imperiais de Marrocos. Con quen? Con as Urlands. Por qué? 100%. Tranquilidade.